acordei ás 6 da mañá. E xa na cama tuve un manaco dándolle á cabeza. Anagnórese. Dicía eu, vale? Saudade. E cruceino con Castelao. Daquela. Anagnórese. Por que dixo eu que estou atascada no principio? Dándolle voltas. Vouno formular así. No principio da novela, María Vitoria Moreno plantéxanos a ecuación que resolve a eternidade. Eu preguntaba no vídeo, que temos que facer para estar na eternidade? Vale, pois, según eu, sempre según eu, que son a que falo, en Anagnórese temos a ecuación, mas temos que escribila, non? Darlle sentido. Así que levo desde as 6 da mañá tentando darlle sentido, pedinlle axuda a inteligencia artificial, metín os datos para que me lle dese sentido, porque é un pouco complexo. Kant, a matemática, e Castelao. Castelao tamén está plantexando a ecuación, mas dunha forma así un pouco máis lírica, pero vámoslo ver. A aritmética, según Kant, sería a estrutura interna que nos permite encadear números, a sucesión. A historia, en Castelao, tamén falaría da sucesión de acontecementos. En Galicia, el mesmo, non sempre en Galiza, fala de que para crear a Galiza do futuro non temos que ter en conta esa sucesión. Agora non vou volver a ler todo porque eu teño que traballar e teño unha vida. Pero el si o di. A Galiza do futuro non é independente da sucesión de acontecementos. Tradición. Sería logo a estrutura da nosa identidade. Kant diría que a matemática ten unha validez universal. Non importa cantas veces ti comprobes a matemática. Funciona. Se a levamos á metafísica tamén. Aquí podía meter a lajallejidá, que lle chamo eu. Non importa cantas veces, nin cantas tote bag, imprimamos coa frase de Castelao, nin cantas veces lembremos todas esas cousas. Esa historia, xa o dixo Castelao, non é a tradición, non o é. Iso é invariable. Nin que a contemos dunha maneira nin doutra, iso non vai cambiar. E Castelao, non sempre en Galiza, tamén non lo está dicindo. Esquece iso para a Galiza do futuro. É interesante. Daquela. Fenómeno, o fenómeno sería a historia. Sí? A tradición non é a historia, iso é o fenómeno. E o noúmeno, que sería, correspondería, collín a palabra, vale, pero é unha palabra da merda. Sería a eternidade, é dicir, a forma na que nós vivimos o tempo. Ramón Piñeiro tamén fala desta vivencia do tempo. E sería esa eternidade. Unha cousa é o obxecto que medimos no espazo e no tempo. Outra cousa son as condicións puras que permiten esa medición. A matemática ordena o mundo sen que o mundo lle afecte. A afecte. É dicir, non temos que volvela a comprobar. O mundo non lle afecta. A matemática non vai cambiar. A historia tampouco vai cambiar. Daquela en Castelao, a historia serían os fenómenos que ocorreron e quedan atrás no tempo. E a tradición sería esa esencia nouménica que dá sentido aos feitos. Sería a vivencia, ti como a persoa, e logo o pobo como a comunidade, a vivencia que lle dá sentido a iso. Ainda tomei unha nota. Vive nas entrañas graníticas do noso chan. Kant diría que a xeometría precisa do espazo.
do puro espazo. E Castelao alude a ese espazo, alude ao territorio, as entrañas graníticas do noso chan. De algunha forma, Castelao está facendo unha formulación filosófica que está aludindo a toda esa matemática que Kant plantexa de outra forma. O tempo-espazo. O espazo é o sentido externo. E o tempo dá forma ao sentido interno, outra vez. Como vivimos o tempo? Anagnórese. En anagnórese aparece, tal cual o Nicolau digo, non viaxamos polo espazo, viaxamos polo tempo. Esa viaxe sería a sucesión aritmética, pero logo estaría a vivencia do tempo, que é o que despois vai ir contando a novela. A vivencia del. E fala das lembranzas. Cando paso por aquí, lembro a tal. Cando paso por aquí, lembro a cual. Sí? O coche vai cara adiante e a mente vai en dúas direccións. A onde vai, o futuro, e as lembranzas. Ideas contraditorias da mesma intensidade, di Nicolau. O espazo xeográfico, as entrañas graníticas, no caso de Castelao, disparan a vivencia do tempo interno. E aquí, en Anagnórese, temos a viaxe, como aritmética, dispara a vivencia interna do tempo, a través das súas lembranzas. É daquela que me valinda ía, que ao mellor isto non é tampouco perfecto, pero dá igual, que quero dicir, a mí non me pagan por dicilo. O movimento existencial dun suxeito sería a suma de dous vectores opostos da mesma intensidade. Pasado e futuro. En Anagnórese digo, ideas contradictorias que lle viñan, mais que tiñan a mesma intensidade. É dicir, comeza o movimento existencial de Nicolau. E aquí pedinlle a ía que me crease a fórmula para poñela, que sería a integral do saudosismo, a integral da eternidade de Castelao. Que necesitamos para colocarnos na eternidade, como nos dixo Castelao? Necesitamos integrar. Integrais, matemática. Que xa dixen que eu da matemática na filosofía é unha cousa que me supera un pouco. Por iso pedín axuda a ía. Pero vámoslo ver. O resultado, en Anagnórese, non é chegar a Madrid, é chegar a Anagnórese. A narrativa é a viaxe. Pero, unha vez máis, si que nos plantexa algo moi filosófico, algo metafísico, e dalle forma con esta matemática, esa aritmética, a liña. Unha integral trata de unir infinitos elementos fragmentados. E aquí ven a lembranza, a historia de Castelao. Digamos que o tempo está roto. Disto falou Erich Fromm, a fragmentación do individuo. Fragmentámonos, como que non ser un todo, senón incluso diferentes personalidades para diferentes... Toda esta socialización neoliberal. Ese tempo está roto. Se está roto, emana do pasado e albíscase no porvir. Teño lembranzas por aí soltas e teño cousas que quero a futuro, pero que non son obxectivos reais. É daquela. A viaxe en coche non avanza. Digamos que o que vai facer Nicolau é sumar e procesar. A aritmética de Kant, a matemática en Kant, vai sumar e procesar ese tempo que está roto.
O resultado da integral sería integrar a propia historia para colocarnos na eternidade. Porque a tradición non é a historia, é a eternidade. E temos que integrar todo iso. O tempo deixaría de ser un inimigo cando ti te colocas nesa eternidade. Nin un pasado que arrastras, nin unha ansiedade polo futuro. A chegada a Madrid, en Anagnórise, sería integrar o pasado no presente. O tempo deixa de ser xa unha sucesión aritmética, xa cheguei a Madrid. Pero isto é o que nos conta a novela. É dicir, integrei todo ese tempo que estaba roto. E aí convírtese en eternidade. O que foi e o que hoxe son coexisten na persoa. Aquí, por exemplo, Kant e Castelao, e a formulación de Castelao tamén ofrece como unha organización do que está fragmentado para ordenar o caos. Non emana do pasado, non se albisca no porvir. Pero María Victoria Moreno sí que nos lo ofrece moi ben, diría eu, non? A estructura. E ofrece, por iso eu creo que me atrapallei ao principio da novela, ao lela agora de adulta de outra maneira. Era como estou aquí en 2 párrafos, non dou feito. Porque hai que organizar o que di. Ela xa non lo dá. Viaxamos no tempo. Viaxamos polo tempo. Vou pasando e vou lembrando. E esa lembranza é tamén unha vivencia do tempo. A lembranza é unha forma interna de vivir o tempo. É historia, é unha sucesión de cousas que pasaron, sí. Pero cando eu lembro, Teixeira de Pascoais. Cando eu lembro, tamén entran as dúas forzas opostas. A dor pola perda e tamén a alegría da lembranza, a felicidade da lembranza. Aí tamén me coloco na eternidade e non como a historia, senón nunha forma de integración. Tamén, para min, Teixeira de Pascoais estaría o describindo. Consigo integralo. Porque esa dor convive, tamén, podíamos dicir, en igual intensidade, coa alegría e a satisfacción de podelo lembrar. Sinto o tempo, é unha forma de sentir o meu tempo pasado. Para min ese momento Teixeira de Pascoais en Anagnórise é cando di vaise pasando por moitos sitios, sempre cara adiante, e á par vaise recuando por un camiño de lembranzas. E nese momento a vivencia do tempo é a que diría, non? Teixeira de Pascoais. A dor, e ademais tamén o di por aí, non? Dóime o tempo ido, como que a dor do tempo ido, aquí nesta frase diría tamén eso que si podería ser nostalgia, a alegría de lembrar, non? A vivencia da lembranza hoxe, que é o que moitas veces atribuímos á saudade. Teño saudades. E non é algo negativo, aínda que inclúe a dor. E digo eu, son, ao final, o que aquí en Anagnórise, ideas contradictorias, pero da mesma intensidade. Vectores. E aí, xusto aí, reside a identidade, a eternidade. E hai que ser quen de colocarse aí. E despois a novela, que a vou reler toda inteira, que matasqueo ao principio, sí que vai ir describindo, así no que eu lembro, como vai integrando o tema da irmá, o tema da nai, o tema do pai, o tema da moza, do amigo Marcos, todo isto que pasou.
mentras que a miña cara adiante vai integrando. Cando chega a Madrid, non chega a un lugar. E sería unha viaxe metafísica, lo? E chega á integración da súa historia, no seu presente. E xusto aí é a eternidade. É onde temos que chegar. E isto, para min, si que é o recuperar o carácter filosófico da xeración nós. E aquelo que eles comezaron tiña que facer este camiño. Toda esa saudade, toda esa, que tamén Ramón Piñeiro diría, está na nosa lírica, podémola atopar sen que falen dela, non? Porque eu busquei entrevistas a María Vitoria Moreno na hemeroteca e ela non fala disto. Mais ela si fala de que se poden crear personaxes e escribir, por exemplo, novelas e que o que lles pase sexa verdade porque ti xa o viviches. Logo, ela, para min, está describindo a experiencia da saudade. Colocar a obra máis aló da novela xuvenil e todo o que queiras vender, pensamento crítico, todo o que ti queiras, colocala onde pertence, a Galicia, e a vivencia ontolóxica que se dá en Galicia. María Vitoria Moreno era unha galega de adopción, mas nas entrañas graníticas do noso chan, nese espazo, e tamén atopou esa vivencia da saudade, esa eternidade.